tedes que pagar, ahora vencíanos un para empezar a pagar, nos chegaba que se volvía a aprazar. Os leín aquí os aprazamentos. Grave vostedes as cousas, non solamente as que vostede quere que saian. A verdade, ese foi a realidade. Sigue sendo a día de hoxe. Agora, que hai que devolver? Que voluntariamente podes pagar, si, hombre, se nos tocase aquí algo importante, ou a mí mesma, non se preocupe que facía un acto de xenerosidade para que xa non tiveramos eso, ou non, ou os daba para crear outras cousas. No momento en que chega un post que está creado para eso, que vostede o veu, que teño a gráfica, por favor, pídolle, señora secretaria, que lle pase ese gráfico para que o vuelva a ver, e páselle tamén a outro partido que creo que xa ten, pero páselle aos dous, porque non quero volver con esta, a teima sí que é a súa, con esta teima que lle expliquen os técnicos, que lle explique eu 2 ou 3 veces ou 4 ou 5, que se dubida da miña palabra e eu non son creíble para vostede, eu nos sentimentos non entro. Pois é un sentimento que vostede ten cara a min, eu respeto o que vostede sinta, pero eu estou dicindo o que eu fixen e que non faltei nunca a verdade, que lle dei toda a información. Que vostede quería que Lousa me pagara antes e non tuvera eses cartos a disposición de un goberno. Bueno, pois é a súa maneira de velo. Eu non. Eu prefiro, e creo que a maioría dos que estamos sentados aquí nesta corporación, prefire facer cousas. Estou preocupada, moi preocupada, hoxe, co da luz, porque como eso sexa así, espero que sexa un erro, pois todo aquilo que lles expliquei para o equipo gasto corrente, que yo expliquei no último pleno, que vamos a facer para pagar eso? O que se fixo co temporal, que vamos a facer para pagar eso? Esa é a realidade cada día aquí. E se un é un pouco pasota, vive ben, pero que eso é que a mí me falla. Entonces, se non son capaz de ser un pouco pasota, teño problemas incluso que me afectan a moitas cousas. Xa non quero, a mí non me gusta dar pena, nin pensarme, nin nada, pero iso é a realidade. Faleille da cifra, dixenlle cal era a cifra. Entonces, se o gasto, mira o que é o gasto corrente, vai multiplicando por meses, solamente ese gasto. Non chega o gasto corrente para pagar eso. Entón, isto non é un paseo polas nubes. Ojalá fora, porque, xa me digo, ojalá fora porque estaría super descansada, relajada e moito menos estresada, pero me preocupa a situación a que estamos a atravesar, supón todos, porque cando falamos non esti sola, me din alcaldes de Tolosinos e moitas cousas máis, e as que están por vir. Non quero asustar os veciños e quero que non teñan a tranquilidade que teño eu, que eles non se presentaron á alcaldía e eu sí, pero tampouco podo taparlle os ollos, é dicir, hai que informalos. E vostedes están nos informando, lle dou toda a información. E se empeñas unha vez, tras outra, en que eu cambio de criterio, eu non cambiei nunca de criterio en canto a eso. Se me equivoco, a primeira que cambio, xa o digo, pero en canto a eso, nunca. Vostede insistindo sempre no mesmo, explicándolle todos o mesmo, vostede insistindo no mesmo, explicándolle todos o mesmo. Pois non sei, hai vídeos que se gravan, vostedes son asamblearios, todos si son asamblearios, supoño que todos poderán ver o vídeo porque está publicado. Ven o que preguntaron, ven o que dixeron, o que eu dixen. Teremos que un día enviar os vídeos os dous. E mirar? Os vídeos os dous, para que vexas como si que hubo un cambio de... Non, pero estou segura que non. Pois eu digo que sí. Bueno, pero digo que non. E aparte, xa lle digo, non lle expliquei solamente eu, é que nunha comisión informativa ou nun pleno non estou segura que eu non puide asistir. Yo explicaron aquí, porque tamén o vi, yo explicaron aquí técnicos. Ou técnicas, da igual. Neste caso, unha que son as dúas figuras, pero son dous postos de yo explicaron aquí, lle volveron a decir o mesmo. Tengo a documentación ao seu dispor nos despachos. Suba e pida, mire. Pero a documentación, claro, ben claro,
que os concellos que había un aprazamento que se aprazaba, pero os concellos de forma voluntaria podían ir devolvendo esos préstamos. E iso pon documentación. Que podía, se quería, ir devolvendo esos préstamos. E outra cousa. Falou vostede dun concello en concreto. Se concello mellor non ten que recurrir a un préstamo, non sei se fixo ou non. Sabe por qué? Porque decimos que non queremos un tipo de enerxía e logo temos 1 millón de euros de ingresos dese tipo de enerxía. 1 millón! E que eu felicito o Concello por telo. Pero que non podemos estar a misa repenicando. Un refrán galego, non estamos falando de ninguna crenza, non se poñan usted alérxico non lle saia esa bullida. Isto é unha broma. Isto último acabo de decir, pero tamén hai que botar un chascarrillo de vez en cando. Eso sí que é un cambio de opinión. E é dicir, nunha pancarta unha cousa e no meu concello fago outra. Non. O que cumpla pode ser. O que non queira nada para todo Galicia, pero para o seu concello sí, non me parece honesto. E teño boa relación e todo, pero para que vostedes saiban este dato, que creo que xa sabe, e o mellor é cómplice desas cambios e ambigüedades. Non o sei, son asamblearios, dixo vostede. Non o dixen eu. Entón, se son asamblearios, tamén falarán deso. Nós non temos ese 1 millón de euros. E hai concellos que tamén son do meu partido, pequenos, que lles pasa exactamente o mismo, porque falo co responsable municipal e comentamos, e claro, o mellor o que ten de impostos de actividades económicas ese outro concello pequeno e o que ten de implantación de eólicos, que non lo vernos. Eu por lo menos estaría moitísimo máis relaxado. E máis contenta porque moitas cousas das que tiña planificadas podían quedar todas executadas nesta legislatura. E iso vou para todos, dá igual que aquí teñen que facer oposición e rebatir, pero ao final vostedes tamén estarían contentos porque as cousas que se fan para o Concello tamén se fan para vostedes, polo menos para a maioría. E nada máis, non teño nada máis que decir. Votos a favor? Está, non? Pois nada, moitas grazas, boas noites e, bueno, xa non pasamos moito frío.